O gastroespazo do Mercado de Abastos de Pontevedra volve a abrir as súas portas. O fai, iso sí, con estritas medidas de seguridade. Por unha banda estableceuse un único acceso na entrada principal e deberán empregarse as escaleiras da marxe dereita para subir e as da marxe esquerda para baixar. Ademais, colocárense dispensadores de hidrosel tanto na entrada como nos aseos. O aforo quedou reducido ao 40% e entre as mesas hai 2 metros de distancia. Medidas coas que se pretende garantir tanto a seguridade dos traballadores como dos consumidores. Puxemos o gel para a disposición do cliente, os guantes e nada, o normal, cada vez que algún cliente levántase da mesa, limpiar, desinfectar silla, mesa, a xente hai algunha que lle parece raro o non poder utilizar a barra, pero van pouco a pouco, se van acostumando. Igual que cuando vas a una tienda o te sientas en un sitio y tienes que esperar a que te desinfecten las sillas, pues al final tenemos que todos ir adaptándonos a esta nueva normalidad y ceder un pouco tamén, ¿no? Aquí é un sitio seguro, con moita confianza, no caso, por exemplo, do gastroespacio, hai moita distancia entre mesas, é moi cómodo, ten un moi bo ambiente dentro, a limpieza dos baños tamén está perfecta, vaise creando esa seguridade, ese ambiente, para que a xente, pouco a pouco, volva a sair. Tras 2 meses pechados, no mercado soamente volveron a abrir 4 locais, aínda que dende o Concello aseguran que outros teñen a vontade de facelo esta mesma fin de semana. Nosotros, por ejemplo, somos 3 autónomos, entonces al final, como hasta que finalice el estado de alarma vamos a cobrar igual la prestación, todo lo que ingresemos va a ser beneficio para nosotros, va a ser más beneficio. Y el resto de puestos hay algunos que tienen muchos empleados y claro, les compensa más tener el ERTE de momento y abrir cuando ya tengamos más capacidad. É habituarse, ao final é crear un hábito pouco a pouco, as primeiras veces o mellor vai ser un pouco máis lioso, pero creo que é bastante sinxelo, bastante intuitivo, é de bastante sentido común tamén, entón é fácil, e pouco a pouco vai ser acostumando. Falamos aí coa concejala, vai permitirnos poñer unhas mesas na rúa, que claro, como agora está tan de moda o da terraza, pois as mesas van a ser o mesmo que as mesas que están no centro, non servimos, pero a xente colle a consumición e baixa para a mesa da terraza coa súa consumición. E depois, cada certo tempo, cando eles se rematan, pois vamos, desinfectamos e pa outra. A ver se coa terraza pois anímase máis a xente a vir ao mercado. Os hostaleiros do mercado animan a cidadanía a chegarse ata este espazo gastronómico para volver a desfrutar dos sabores e dos produtos locais. O horario de atención ao público será de 11 a 4:30 os martes, mércores e xoves e ata as 12 os venres e sábados.